Ningún idioma alleo, por ilustre que sexa, poderá expresar en nome do noso os íntimos sentimentos, as fondas dores e as perdurábeis esperanzas do pobo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e graza do idioma. Obra de arte insuperábel, feita con amor, con dor e con ledicia polos nosos antigos, que recibimos en herdo e que temos a obriga de enriquecer co espírito do noso tempo. Boa tarde, con todos vostedes o reporteiro máis audaz de É de Lingua. Hoxe, a pé de rúa, preguntámoslle ao pobo: e ti que buscas? E ti que buscas? Inspiración para escribirlle unha carta de amor á miña moza. E ti que buscas? Eu, o de todos, traballo. E que sabes facer? Promociónate. Seguro que hai moitos empresarios vendo este programa. Eu sei facer de todo, por eso me chaman o Mil Mañas. E ti que buscas? Eu? Pois os meus recordos, a miña historia e os meus devanceiros. E vós que buscades? O ascenso. E ti que buscas? O mellor momento do día, o encontro con Celso Emilio, Rosalía, Ferrín. E vós que buscades? Eu busco unha rapaza guapa, cos ollos marróns, alta, morena e cariñosa. Eu busco un mozo alto, forte, cos ollos verdes, moreniño e cariñoso. E ti que buscas? Unha boa lectura. E unha mazá casamenteira. Podemos facer un café e logo unha volta. Ben. E vós que buscades? Eu cumprir o meu soño. Home, a min non me importaría triunfar no cine. E a min encantaríame actuar no Teatro Real. E ti que buscas? Eu non busco nada, xa encontrei a miña lingua, na oficina de obxectos perdidos. E vostede que busca? Eu busco a miña filla. Uxía! Ven. Galego. Todo o que buscas.